Bo día, Viveiro. Bo día, Viveiro. 3 anos esperando por este momento. Ben merecen que, pois, o mellor para espantar a xoiva e para recibir a música e o folclore, que a recibamos con un aplauso. Tres longos anos esperando para vervos, vos, desde os vosos asentos, os que aquí van a actuar, nós, desde aquí arriba, para ter unha satisfacción polo tempo pasado, non para esquecer o pasado, pero sí pensando que calquera tempo pasado non foi millor. En fin, antonte o tempo non nos permitiu ter a mostra folclórica infantil. Unha mostra de circunstancias ímola ter a continuación, pero a fin de contas, ben vida sea a mostra, ainda con carencias, porque verdadeiramente fainos falta a música, fainos falta o folclore e fainos falta saber que de novo Viveiro é a capital das terras de Lugo en canto a folclore e en canto a música. Eu creo que poden xa salir os primeiros de Viveiro, o grupo Bazar, os máis novos, para poder aplaudir os xa situados no escenario. Fixadevos que é a primeira vez que suben a un escenario, é a primeira vez o bautismo de fogo que van a experimentar diante de vos. Os que actúan hoxe pola mañá son os 3 grupos de Viveiro, Bazar, Ledaíña e Pindusa, e o grupo invitado de Lorca, o veciño e amigo grupo de Lorca, tan habitual en estas mostras folclóricas ao longo destes anos. Nesta primeira parte, os 3 grupos de Viveiro. Estes primeiros, o grupo Bazar vai interpretar a Muiñeira San Bartolomeu, a continuación o grupo Ledaíña a Muiñeira de Chantada e logo Pindusa coa Jota Ai Pepiño Adiós. Somos de Viveiro, abren a mostra folclórica infantil que fai o número 42 da nosa, da vosa historia. Bazar xa coa Muiñeira de San Bartolomeu.
¿Quieres que te arranque aquí algún oído? Yo creo que la has pasado por detrás también, el balón, ¿eh?
salir do escenario os bailarines teñen que sortear pequenos charcos de auga que hai por aquí, os cables e todo máis. E é a primeira vez que moitos deles actúan, e é a primeira vez que moitos dos gaiteiros aplaudidos aínda que xa se foron do escenario. A primeira vez que estes gaiteiros, mozos e mozas, actúan. Teñamos en conta que isto empezou no ano 1979, hai 43 anos. Os que daquela éramos mozos fomos evolucionando e xa non somos tanto. Os que daquela non naceran incorporáronse paulatinamente e estos novísimos son a garantía de continuidade de un elemento imprescindible nun pobo como é Vaguas da Terra. Verdadeiramente esta é a canteira que garante que despois de nós, despois dos maiores de Vaguas da Terra, virán novos rapaces e rapazas que constituyan unha agrupación pois sempre moza, sempre forte, porque a potencia e a resistencia é como garantizada de orixe pola trayectoria de Vaguas da Terra. En fin, vamos a recibir agora o grupo invitado a esta mostra. Polas circunstancias que houve de que Antonte non se puido celebrar por culpa da auga e que hoxe houve que improvisar para ahora pola mañá, pois os de fora de Viveiro, os grupos veciños do contorno, non puideron estar hoxe connosco. Están os tres grupos de Viveiro e está o grupo de Lorca. Grupo de coros e danzas de Lorca. Os de Viveiro non fai falta decirles quenes son, que é un grupo que naceu, pois, o mellor fai 70 anos, naqueles albores en que a sección femenina fundou numerosos grupos en toda España. Estos son resistentes e potentes tamén, que levan toda unha vida facendo folclore. Van a intervir agora en outra actuación entre os grupos de Viveiro. Nesta primeira intervención, coros e danzas de Lorca van nos ofrecer Malagueña de Dos e Parranda de Avilés. Recibamos como corresponde a coros e danzas de Lorca, dos nosos por orixe e dos nosos por continuidade en acudir a Viveiro.
Anoche me dio la una platicando con mi amor. Anoche me dio la una platicando con mi amor. Con mi amor, platicando con mi amor. Y esta noche si Dios quiere que toque me dé el amor. Siento que me den la razón, anoche me dio la una platicando con mi amor. Tengo mi pecho de copla que parece un hormiguero. Un hormiguero que parece un hormiguero. Tengo mi pecho de copla que parece un hormiguero. Un hormiguero que parece un hormiguero, se dicen una a otra, ¿cuál es el remordimiento? ¿Cuál es el remordimiento? ¿Cuál es el remordimiento? A los labios de la boca. Si la mar fuera de tinta y el cielo de papel doble. La mar fuera de tinta y el cielo de papel. Y el cielo de papel doble, el cielo de papel doble. Darte confianza de lo falso que soy. Si la mar fuera de tinta y el cielo de papel doble. Sí. Folla malagueña de dos e a parranda de Avilés, a primeira das intervencións que fixo neste escenario a Coros e Danzas de Lonca, o gran cuadro de curso do festival. E volven de novos de Viveiro, volven os mozos de Pagos da Terra que levan o nome de Laín Pantosa e de Bazar. En esta intervención que marca a mitade deste recital da mañá van a interpretar Maiquiña, Mineira Maiquiña e o Espantallo, en lugar de Aprendiza, logo Luso e Raíña, Mineira Maiquiña e o Espantallo, os máis mozos de Pagos da Terra.
Segunda intervención dos grupos de Viveiro. Terán unha terceira para rematar esta mostra. Chega agora de novo o momento dos de Lorca. Lorca que teñen esta segunda actuación para despedirse con seguidillas manchegas, Parrandas de la Toba e Jota de Lorca. Chamamos pois a coros e danzas de Lorca Murcia. Pero tuvieron que cambiar de traxes, poñerse a punto, e entón estas cuestións do directo sempre son problemáticas. Aproveito para decir que o que vimos de contemplar en canto as actuacións de Viveiro son todas bailes recollidos na comarca de Viveiro, coreografías propias de Vaguas da Terra, de maneira que ver aquí unha das singularidades do folclore que interpreta ou reinterpreta Vaguas da Terra. Son creacións propias sobre actuacións ou sobre danzas e tradicións recollidas na terra de Viveiro. Lóxicamente producen un folclore único e un conxunto único que se nota en calquera das súas actuacións. Ben, imos recibir xa a coros e danzas de Lorca con estas tres interpretacións finais: seguidillas manchegas, Parrandas de la Toba e Jota de Lorca. Que se ha ido a la playa.
que ese que será los colomos tenía la mujer que tenía. Coros y danzas de Lorca, Grupo Irmán por nacimiento, por trayectoria, por simpatía, por acompañarnos tantas veces a donde vamos a hacer la nuestra folclórica infantil e internacional. Imos rematar cos grupos de Viveira. Son Ledaíña e Pingusa. Ledaíña vai interpretar en primeiro lugar a danza das pintas, logo Pingusa a Mineira de Xunqueira e por fin Ledaíña Chovendo. Son tres das interpretacións máis tradicionais das mostras e do repertorio de Vaguas da Terra. Estes son os máis novos
os que as interpretan dixen antes como garantía de continuidade e de que Vaguas da Terra se renova e que seguirá sendo un grupo mozo por moitísimos anos. Grupos Pingusa e Ledaíña, os de Viveiro, os gaiteiros e gaiteiras novos tamén, para despedir esta mostra folclórica infantil. Que así en el último baile, cuando bailan en el techo. No, al final no va. Ah, no va. Ah, David, al final no va a hacerlo de techo. Me lo dijeron ahora abajo.
Remata así a mostra folclórica juvenil e infantil de 2022 que fai o número 42 desde que en 1979 empezaron estas mostras. Actuaron os 3 grupos de Ludeiro, coros e danzas de Lorca e simplemente isto é unha prova para deixar un bon sabor de boca pensando esta noite ás 10 da noite aquí neste escenario a actuación do grupo de Argentina, especial Argentina, mañá ás 12 o desfile das nacións. Houve que cambiálo por este reaxuste que se fixo por razóns climatolóxicas. Mañá ás 12 desfile das nacións e 8:30 da tarde a gran mostra folclórica internacional. Gracias por poder vernos, gracias ao tempo tamén porque poidades vernos e a fin de contas benvidos todos de novo á vida folclórica de Ludeiro que nos facía moita falta. Hasta a noite. Gracias.